Despois dun artigo publicado por un medio de comunicación local que xerou gran cantidade de críticas sobre o estado actual do Parque de San Mamede, que alberga cada ano a Romaría de San Lourenzo, a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, se achegou esta mañá ao sitio para coñecer de primeira man a súa situación. As pintadas das que se falaba, o lixo que aseguraban ocupaba gran parte da superficie. A falta de sinalización ou desperfectos da capela resumíronse entón en moi poucos desperfectos que podería presentar calquera parque destas dimensións. E hoxe a mañán eu vou normalmente, ahora facía 15 días que non iba, hubo estes días mal tempo, e hoxe indo a Escavia, a costa, onde tamén se fai a facer unha actuación no lugar da costa, tanto na pavimentación como nunhas arquetas de agua que fai que se inunde frecuentemente, pois paseime por San Lorenzo. En San Lorenzo, hoxe, xa quitei fotos e teño un reportaxe fotográfico, en todo o parque hai un punto próximo á capela no que alguén deixou unha bolsa, bueno, unha bolsa non, un montón de lixo, pero pequeno. E despois hai, eu como vían as árbores pintadas, 3 árbores pequeniños que son acacias, 3 acacias pequenas dun diámetro pois de uns 20 centímetros, 3 que teñen unhas pequenas pintadas. E un pouco lixo un pouco máis abaixo, pero en xeral, cando entras no parque, o aspecto é un aspecto normal, como tivo sempre, pero de outono. Non obstante, a mandataria local mostrou o seu lado máis ecolóxico, convidando aos veciños a manter o parque limpo. Facer un chamamento que hai contenedores na entrada do parque e, por favor, que as depositen no contenedor, que non deixen, ainda que sean solamente 2 acúmulos, pero que dá moi mal efecto nun sitio tan fermoso. En calquer sitio o lixo hai que depositalo nos espacios destinados para ele. Tamén hai un queimador, que aparte é curioso a súa estrutura, en pedra, onde se queiman os residuos, pero os residuos, pois, non plásticos, non é para botar as bolsas da basura. Ali hai unhas 2 ou 3 bolsas da basura dentro, non é para iso. O destino do queimador é para queimar cousas que sexan trozos de leña que sobra, para uns cartóns que se poden queimar ali, pero non botar as bolsas do lixo que teñen os contenedores na entrada mesmo do parque para poder depositar ali o lixo. E que para pintar, pois, se pode escoller outro soporte desa arte, que eu non discuto, por suposto, que non sexan os troncos dun árbore que se lle fai dano. Asegurou Teresa que os servizos de limpeza se van encargar de recoller o pouco lixo que ali hai. Pero en xeral, o Parque de San Lorenzo, excepto eses 2 pequenos acúmulos de lixo que serán retirados mañán, está en perfectas condicións de outono. Especificou ademais sobre a importancia de manter intactas as árbores, algunhas delas protexidas.